Pensa vostede que Arsenio debe seguir confiando nos dianteiros nacionais ou debe dar paso aos estranxeiros? Home, eu creo que debe dar paso ao Bebeto, sobre todo, e despois, pois non sei se Kostadinov está ben ou non está ben, pero bueno, polo de pronto saliulle ben as cousas e eu creo que debe seguir así. Yo pienso que tiene que mezclar, que si están jugando unos bien, pues que los deje y luego que ponga a los otros. Eu penso que os nacionais están a facer bastante ben, o que pasa que se ha recuperado os Bebeto e Kostadinov son xente de calidade contrastada, co cual supoño que empezará a contar con eles a partir de agora. Penso que deben de xogar Quen? os estranxeiros, Bebeto e máis o Kostadinov, ese. Penso que sí, xa está ben. Hai que perdonarlle un pouco. Creo que deben xogar Bebeto e Kostadinov, posto que para eso estamos pagando e son vos, aínda que os nacionais tamén o sean. Bueno, eu digo que se os nacionales están facendo ben, non é momento de que coller e cambiálos. Se eles están facendo ben, e Arsenio creo que o están facendo ben, pois non é momento de coller e cambiar, porque están vendo que os estranxeiros que están vindo do Mundial, pois o 50% deles pois están rotos todos.